Ola, que tal? Moi boas noites. Tempo para a información deportiva en televisión de Ferrol, tempo para unha nova edición máis de Minutos de Xogo, hoxe luns día 5 de decembro. Nos vindeiros minutos centraremos a nosa atención na actualidade deportiva de Ferrol e de Narón no fin de semana deportivo, con resultados de fútbol, fútbol sala e baloncesto. Tamén para finalizar repasaremos algo de atletismo con ese circuito ferrolán de carreiras populares. Este é o menú para os vindeiros minutos, así que, sin máis, comezamos. Principiamos centrándonos na terceira división do noso fútbol, Club Deportivo Ourense 0, Racing de Ferrol 0. Un resultado curto para os nosos intereses, ademais porque o Racing foi mellor e mereceu mellor fortuna. A falta de definición privou os de Aira de sumar os 3 puntos importantísimos e continúa pendente a asignatura de encadenar triunfos de forma consecutiva. Mañá de novo partido ante o Negreira na casa, con de novo a obriga de non fallar, porque o obxectivo sigue quedando moi lonxe. O punto acadado polo Racing onte no Ourense sabe a pouco, porque os verdes necesitan sumar de 3 en 3, están na obriga, e tamén porque mereceron maior fortuna, visto no céspede de Ocouto. A parroquia ferrolá marchou da cidade das Burgas coa sensación do que o seu rival escapou vivo, e iso sempre deixa un regusto moi amargo, un regusto a oportunidade perdida. Se isto fose boxeo, os xuíces darían vencedor ao Racing os puntos por decisión unánime, non o é. Aquí o veredicto vai doutra forma e os puntos se reparten tras o 0-0 final. Resultado que deixa moito máis satisfeitos os ourensáns que os nosos, que non acaban de coller a senda da regularidade e o tempo continúa a pasar. E aínda menos mal, porque como a perro fraco todos son pulgas, os verdes estiveron a piques de regresar de vacío na xogada final. O choque arrancou equilibrado, cun céspede aínda rápido, os achegamentos de maior perigo, sen embargo, foron a balón parado. No minuto 22, os afeccionados racinguistas se lles encolleu o corazón cunha clara oportunidade dos locais, pero segundo avanzaron os minutos, o Racing foi mellor. Tivo sempre máis o esférico e o principiou a empregar con perigo. Céspedes deu a réplica coa testa e Elvis tivo tamén o gol nun man a man, pero ambos demostraron que unha das cousas fundamentais que faltan este ano é definición. O primeiro período morreu na área dos ferroláns, que pese a iso marcharon os vestiarios dándolle voltas ás accións perdoadas. Na reanudación, o guión foi similar, incluso o dominio dos nosos fíxose máis claro. O estado físico duns e doutros foi clave nun campo xa pesado e ali o Racing mostrouse moito mellor. Dispuxeron dun feixe de corners ao seu favor, pero non foron quen de sacar rendemento. Elvis volveu a intentalo e outra vez atopouse co porteiro. Eran minutos nos que, sen dar un recital tampouco, os ferroláns deixaban a sensación de que tiñan o triunfo ao alcance da man. Pero o gol non chegaba. Para ter novas do ataque do Ourense neste segundo período, houbo que agardar ata o minuto 75. Despois, ese cuarto de hora final xa foi máis parado. Os vermellos desvalía o empate e os verdes non atopaban o camiño, nin con a entrada de Camate e Rafa Mella. E como destino ben curioso, foron os das Burgas os que tiveron a derradeira opción. Balón colgado, Hamilton e Pumar saltan e o colexado indica falta do dianteiro. Pita xusto cando Noguerol estaba enganchando o rexeite e batindo a Marcos Balín. Menos mal, porque houbese sido un golpe moral tremendo para o Racing. Así que reparto de puntos que deixa sensacións diferentes ali e aquí. Non chega. Noutras circunstancias sería un resultado positivo como o ano pasado, pero tras as numerosas pifias desta campaña se queda curto. Esfumouse a opción de recurtar distancias cos postos de playoff que quedan a 9 e pasou unha semana máis. Regresamos ao punto de partida para encadenar triunfos. A seguinte parada en menos de 24 horas. Na Malata, Racing Negreira. Restan 2 partidos para acabar o ano e xa se sabe o que hai que facer. Este semella o máis doado. A visita ao Alondras a máis directa. Independentemente, os 6 puntos teñen que ser unha obriga para pechar un 2011 que non será para lembrar, precisamente. Salientar de novo a afección verde, que acudiu en gran número a Ourense para arropar un equipo que non lles está a devolver a metade do que recibe. Menos dun día agardemos que eses mesmos afeccionados saian máis satisfeitos do estadio departamental. Falamos agora de baloncesto, non puido ser máis desafortunada a xornada para os nosos intereses na Liga EVA. Derrota máis ou menos agardada do baloncesto Narón na cancha do líder, o establecemento Sotero de Cambados, e derrota máis inesperada do Recinor Ferrol CB, que perdeu na súa visita a Chantada. Estiveron nefastos en ataque. Agardemos que as vindeiras xornadas traian dende logo mellores novas para nós.
Sábado para esquecer na Liga EVA de baloncesto. Nin Recinor Ferrol CB nin Baloncesto Narón foron quen de sacar adiante os seus compromisos e os dous perderon, de xeito diferente pero deixando un mal sabor de boca. Os dous tropezos chegaron lonxe da casa, o dos ferroláns marcado polas baixas importantes que continúa a ter Carlos Díaz e que merman sobremaneira o potencial do equipo. A dos naroneses na pista do que hoxe por hoxe é o mellor equipo do grupo, o rival a batir. Xornada para esquecer canto antes e intentar recuperar o bo camiño en 5 días na comodidade da casa. Dentro dun mal día en liñas xerais, o Ferrol CB si viu enchantado a dúas caras diferentes. Os nosos afrontaron a cita sen os bases principais, coa baixa xa coñecida de Jorge Martínez e dun Alberto Seco fundamental en anteriores xornadas. Na rotación, si estivo un Guacanena que está a ofrecer un rendemento bastante baixo. Ademais, Nikola Bodic tamén segue mancado o que deixou moi mermada a liña exterior. Sen embargo, os ferroláns aguantaron o ímpetu inicial dos lucenses e remataron o primeiro cuarto só 3 abaixo. No segundo parcial as cousas recuperaban a lóxica e o Ferrol comezou a marcar o ritmo. A súa defensa foi máis intensa, o que unido a un ataque correcto desde unha renta de 6 puntos cando a bocina indicou o camiño dos vestiarios. Nese momento poucos agardaban o apagón que ian a sufrir os departamentais na reanudación. Apagón total en ataque, cuns números moi por debaixo dos que viñan realizando ata o momento os que se agarda que fagan. Ollo, no terceiro cuarto anotaron 8 puntos, pero é que no derradeiro período a metade, só 4. O Chantada non fixo un partido para botar foguetes, ni moito menos, pero se aproveitou do desacerto xeral dos nosos e foi o menos malo nas accións decisivas. O remate dos 40 minutos, 56-48, e derrota que non se agardaba ante un rival de nivel inferior. Todo o contrario do que lle ocorreu ao Baloncesto Narón. Os homes de Suso Varela sabían de antemán que visitaban a peor pista de todas, a do establecemento Sotero de Cambados, líder virtual, e dende o sábado, líder real. Os naroneses aguantaron un cuarto e parte do segundo para despois non poder aguantar o ritmo anotador do rival. De feito, os 10 minutos iniciais os remataron dominando por 2, pero logo a cousa trocou de xeito radical. Fixeron todo o posible por continuar no encontro, pero a distancia entre ambas escadras quedou patente, escadras con obxectivos totalmente opostos. Resultado, 87-56. Marcos San Esteban volveuse a quedar moi só aportando en ataque. Na clasificación, o Recinor Ferrol queda segundo cun balance de 5 victorias e 2 derrotas, coa semana de descanso pendente e a sensación de que as lesións e as continuas ausencias lles impediron aínda mostrar o seu nivel. Baloncesto Narón máis abaixo, con 2 triunfos e 4 tropezos, sabendo que cada victoria vale o seu peso en ouro. Non queda outra que agardar que o vindeiro luns falemos de dobretes, sí, pero de resultados positivos. Os ferroláns recibirán o sábado ás 8:15 na Malata o Ourense Capital Termal, penúltimo na táboa e que en teoría debería pagar os pratos rotos. Os naroneses serán anfitrións do grupo INEC de Zamora, conxunto da metade alta, na Gándara, a partir das 8:30. Coa idea de mellorar a forma e o fondo, os nosos 2 representantes na categoría agardan con gañas estas citas. Así que cos resultados dos rapaces, a alegría no baloncesto este fin de semana foi do lado do Universitario de Ferrol. O equipo departamental venceu na casa no pabillón de Esteiro o Arxil de Pontevedra por 9 puntos, 71-62. O equipo adestrado por Lino López continúa reducindo erros, aumentando acertos e ascendendo posicións nesta competida Liga Femenina 2, que aínda queda moito traballo e moito camiño que percorrer. Tralo troco de rumbo, tralo troco de capitán de barco, o Universitario de Ferrol necesitaba 2 cousas: mellorar as sensacións que estaba a deixar e mellorar os resultados de contado para que os de arriba non se escaparan demasiado. E semella que vai polo camiño axeitado para conseguilo. Segundo triunfo consecutivo das nosas, que fixeron valer o factor cancha para derrotar o sábado en Esteiro o Arxil de Pontevedra por 71-62. Foi un choque onde o Uni arrancou con moita forza e amplias vantaxes, pero despois aínda tería que apretar os dentes para asegurar a victoria. Deste xeito mellora o balance, despídese do ano na casa deixando unha boa imaxe e se achega ao nivel que a escadra demostrou ter e semellaba un chisco esquecido. Con gañas de reivindicarse as ferroláns saíron moi centradas. En ataque atopaban as mellores opcións e non perdoaban. En defensa a súa intensidade forzaba os erros das pontevedresas. O 13-3 que reflexaba o luminoso mediado o primeiro cuarto era viva mostra diso. A rotación das nosas non baixaron o listón e lograron manter as distancias 22-10 tras os 10 minutos que abriron as hostilidades.
O inicio do segundo período mantivo as mesmas constantes e a mesma terra de por medio. Deso se encargaba Corpivara, moi atinada cara ao aro contrario. Sen embargo, unha tímida reacción das visitantes impediu que a cousa fora máis e incluso recurtaron un punto deixando en 11 a renta do único camiño dos vestiarios. Sen embargo, Parón non sentou nada ben as nosas. O acerto ofensivo foi sustituído por perdas de balón. Ademais, cargáronse de persoais moi cedo, o que concedeu tiros libres ao Arxil durante moitos minutos. As da cidade do Lérez non son mancas e aproveitáronse ben da situación, chegando a situarse a un punto e entrando no derradeiro parcial a só 2. Todo aberto é unha mágoa porque 5 minutos de Paxara deron o traste con boa parte do traballo anterior do Universitario. Pero as de Esteiro sacaron carácter e recuperaron a boa dinámica. Pasiño a pasiño foron distanciándose no marcador outra vez e inclinando a balanza cara ao seu lado, incluso mandando por 16. Coa victoria garantida deixaron maquillar o resultado ao Arxil, quedando ese 71-62 como definitivo. A finesa Corpivara con 29 puntos volveu a ser a referencia do Uni, ben complementada pola estadounidense Repela con 15. Ambas destacaron nun traballo colectivo que vai a máis e deixa o equipo remontando, quedando agora con 3 triunfos e 4 derrotas na clasificación. Os postos nobres quedan a só 2 victorias, con moita liga aínda por diante. Deste xeito, despediu o ano 2011 en Esteiro Uni, afrontará agora 2 saídas consecutivas en Canarias. A primeira, o sábado en Tenerife, ante un rival que está xusto por diante, unha ocasión de ouro para seguir medrando.